Estamos ante unha posición donde non quere aliviar unha débeda real que vostedes xeneraron, pero ao mesmo tempo se inventan unha débeda non real. Vamos, un arte de malabarismo total. E todo isto por qué? Porque non queren que a xente vexa a traición do Partido Popular en Madrid votando no Congreso da mão de Vox para evitar a transferencia da titularidade da AP9 ao noso país. Ese é o seu recibo, esa é a súa carga e esa é a súa condea. Aí temos o seu infame non a transferencia da AP9, a última traizón do Partido Popular a Galiza ca autoestrada, porque temos memoria e todos e todas sabemos algo moi ben. Seguimos pagando a estafa das peaxes grazas a Aznar, que ampliou de maneira ilegal a concesión durante 25 anos. Como sempre, ganan as empresas dos amigas do Partido Popular e perden os galegos e as galegas. Son vostedes os únicos nacionalistas que están de acordo con que Galicia pague máis do que ten que pagar e aforralle cartos ao Goberno central. Levantan as precaucións, as blindaxes que acordamos aquí, logo tamén de falar cos técnicos, e votan a favor de algo que nos deixa totalmente vendido, unha transferencia que tal como está plantexada é unha estafa. Eu nunca poñerei sobre os petos dos galegos 4.000 millóns, vostedes con toda a tranquilidade do mundo. Baixan a cabeza, alá vostedes, nos imos seguir defendendo os intereses de Galicia. Autogoberno está moi ben, proclamas, pancartas, pero hai que exercelo. Hai que exercelo, sí, señora Pontón. Somos leales, pero non somos parvos. Remate, por favor. Somos pacientes, pero non estamos resignados. E miren, xa que me traen recados, os dous, en que quedou vostede, señora Pontón, recadeira tamén, de P.S. O señor Besteiro está moi entrenado niso, xa que trae un recado para aquí, leven outro de volta. Que se respete os galegos, que se respete a este Parlamento, e aquí todos xuntos, os que queramos en Galicia, non vamos a deixar, por moito que se empeñen, que nos movan os marcos. Mais nada e moito.